setembro e é un documento que o elaborou SEAGA, que é unha empresa externa que, bueno, ao parecer está elaborando todos os planes dos concellos de Poligaliano. É un documento que está incompleto porque solamente recolle as faixas de protección en canto aos núcleos rurais e demais, pero falta as vivendas illadas, as estradas municipais e os montes municipais. Entón, é un documento que está incompleto, que pasou por pleno, que ten unha aprobación inicial e que, de momento, non se publicou ainda no Boletín Oficial da Provincia. E é só un dos requisitos porque quer dicir que empeza o período de exposición pública, que son 30 días. Entón, nos, unha das propostas que fixemos ao Goberno Municipal, pois foi que precisamente dese a coñecer que este documento estaba elaborado, que dese a coñecer os planos, que agora buscamos o que nos interesa, a parroquia que tal, e vemos o que está delimitado, vale? O que lle propuxemos ao Goberno Municipal foi que dera a conocer que este documento estaba elaborado, que se aprobara inicialmente, e que no momento non pasaia na voz, que non sei o motivo polo que o están retrasando, pois que empezan a contar os 30 días para facer alegacións, porque eso está feito por técnicos, pero a mellor non coñecen tamén o territorio como quen vive no sitio, non? Entón, aquí a mellor poden faltar cousas ou estar erróneo. Entón, decía, é un documento incompleto porque probablemente, pois, nuns meses, ou non se sabe canto, porque para isto, para ter este documento, pasou un ano, e direi que este documento elaborouse en 2 meses. En 2 meses se haga, pasou este documento elaborado ao Concello. E o resto de meses restantes, os 10 que quedan, pois foi o que lle levou ao Concello a tramitar para conseguir o informe da Dirección Xeral de Montes. 10 meses para conseguir un informe. Entón, a idea era que Eloi, que era o bombeiro forestal, pois que vos explicara máis en detalle todo o que ten que ver cas franxas de protección, que están delimitadas estes planos. E donde hai unha franxa de protección, o que quere dicir é que non pode haber unha especie arbórea que non sean as que se recollen nese folleto de máis que tedes aquí. Se hai un eucalipto nesa zona, nesa franxa, pois hai normas, obrigado a cumprimento, que charicen que os hai que retirar. Non quere dicir que teñen que estar sin plantas. Pode haber árbores, pero es que están principalmente, pois, bueno, as do país, non eucalipto, todas as demais. Entón, bueno, eu non ia explicar toda esa parte moito máis técnica, porque además é da súa competencia, pero non puido ser. Como temos previsto seguir con estes actos, pasando por todas as parroquias, pois para a vindeira, pois probablemente xa o faremos máis profesional, e así xa temos todos os datos. Logo, tiñemos outra parte da charla, que era onde iba a intervenir Mónica, porque, bueno, desde a Deputación de Medio Rural, pois tamén se está contribuindo con diferentes accións para poñer en marcha, pois, este tipo de plans e que xa contaste. Bueno, era boa tarde. Temos unha tarde un pouco así convulsa, pero bueno. Mira, eu non quero pisar a intervención que vai a facer Eloi, que é o técnico e entende, pero bueno, un pouco explicarvos que para un concello ter un plan de prevención é ter a primeira ferramenta que obriga a lei para facer cumprir a normativa en prevención de incendios. É algo importante, non? Máis que un documento, importante polo contido, evidentemente, non? Porque o que nos di os concellos, eu son concelleira en Ribadeo, eu son concelleira en Ribadeo e a mí levan traballando en prevención de incendios, bueno, tomándose isto bastante en serio, bastante máis en serio que a maioria dos concellos, varios anos, e comenzaron sin plan de prevención de incendios. Se tiveran esa ferramenta, pois facilitaría moito ese traballo, non? Porque é un traballo moi árduo, moi tedioso, que leva moito traballo. Co plan de prevención, o que se fai un pouco, bueno, se explicaría un millón de lois, pero bueno, os meus poucos conhecimentos que teño da normativa de prevención de incendios, o que sei é que o plan de prevención o que fai é identificar todos os núcleos, todas as vivendas, todas as instalacións que existen nun concello e fai unha faixa de protección, que dixo Miriam, unha faixa de protección non é máis que 50 metros ao redor de calquera vivenda, de calquera explotación, de calquera instalación... Pois, para dar unha idea, pois, os máis
Efectivamente. Entonces, están marcadas las franjas en verde, ahí es donde no puede ver a lei o que di é que se supón que nese espazo mínimo de 50 metros ten que haber unha limpeza para asegurar, para garantir a seguridade, non? Para, si, pues, por calquera razón, pues, se produce un incendio que, o que está dentro dese núcleo, desa vivenda, pues, este protegido. Esa, bueno, pues, esa obriga marco a lei de prevención de incendios, que lo haga 2007, cando precisamente o bloque estaba na Consellería de Medio Rural e se tomaron pois, bueno, esas decisións, non? De comenzar como se facían outros estados e no, pois, moi cercano de tomarse en serio a protección de a prevención de incendios forestais, non? Ainda que aquí na Mariña pois, non é algo que afortunadamente non se dá, pois, en outras zonas do país pois, sí que vemos todos os veráns que causa incluso pois, danos persoas, non? Entón, bueno, o que vos quería comentar é iso, non? O plan de prevención hai que tomar en serio porque é unha ferramenta básica para que se dean eses primeiros pasos na prevención de incendios e non só na prevención de incendios, porque pois, isto tamén repercute en moitas cousas, non? Porque ao final, se conservamos esas zonas alrededor dos núcleos, alrededor das pois, zonas onde vivimos, pois tamén podemos, bueno, de alguma maneira, fixar poboación, porque esperemos que estén sendo outras actividades, pois, como pode ser a agraria, a gandeira e demais. Non? Bueno, eso o explicaría en hoyo contigo todo o recorrido que tería que aparece no plan, as obrigas, as que nos leva os concellos e tamén os propietarios, pero, bueno, eso, é o primer punto dentro das obrigas que marca a norma para os concellos. Ademais do plan de prevención, que é un primeiro paso, podemos decir que Ribeiro está dando o primeiro paso en prevención de incendios desde o ano 2007, bueno, moi... Hai que declararnos que existe esa normativa, que dice que hai que respetar as franxas. Bueno, tamén é certo que non é o único, pero, bueno, que efectivamente... É o que nos hai aquí. Hai unha atraso importante nisto, non? Bueno, pues ademais disso hai outras obrigas para os concellos, unhas que son máis xustas e outras son menos, porque é verdade que a norma dice que a competencia en prevención de incendios a ten a Xunta de Galicia, máis esta entenden que as competencias bueno, é máis doado trasladadas aos concellos, cargar o seu morro, como fai con outras moitas cousas, e poñer en conta e obrigado simplemente non, a cumprir o que efectivamente lle tocaría a ela. Bueno, hai unha serie de requisitos que é como, por exemplo, actuar de oficio cando un propietario ten pues, unhas especies plantadas nesa zona de protección das faixas a menos de 50 metros tería que ser o concello que actuara de oficio sin que haxa pues, comunicacións, denuncias e demais, non? Bueno, hai 4 puntos as obrigas se marcan no artigo 7 da Lei de Prevención de Incendios. Son puntos bastante razonables, non? Os concellos, en xeral, sí que poden cumprir. Pero, bueno, se engadín un punto a maiores coa Lei de Montes de Galicia, que foi se modificou no ano 2012, que é un pouco o problema, non? O obstáculo que se atopan os concellos, que é o mantemento das faixas laterais. Tú tens que facer este traballo, tens que facer o plan, tens que preparar, de alguma maneira, o terreo para saber exactamente que non cumpre e demais, pero con esa modificación da lei de Montes, o que lle carga a xunta aos concellos é o mantemento desas faixas. É dicir, tú como concello tens que encargarte de que o que pode sair no plan se cumpre. Se esas 50 metros caen ao redor do núcleo, efectivamente, pois non estén plantados de eucalipto, que as vías municipais tamén estén limpas até a uns metros, non? Que son a parte de protección, e claro, iso é o que se atopan os concellos e que non teñen capacidade real para facer iso. Como os decía, nosotros en Ribadeo, que vamos a nos traballando, nos costa muchísimo que un concello, bueno, pues que ten un orzamento importante, ten unhos recursos humanos, non? Un concello técnico tamén importantes, e nos costa muchísimo. O que detectamos desde a Deputación, desde a área de Medio Rural, é que é imposible que concellos pues, máis pequenos, non? Máis humildes, poidan levar a cabo eses cumprimentos legais que foron trasladados pues, de unha maneira bastante injusta. Non? Todo o que vos comentaba, a competencia é da Xunta, traslada esa competencia aos concellos desa maneira, pero non otorga ningún tipo de recurso para que eles sexan capaces de cumprir esa normativa.
E o que fixemos desde a Deputación de Lugo, por primeira vez se fixo en Galicia, foi pues crear un programa de apoio aos concellos para que, bueno, puderan de alguna maneira adaptarse ao cumprimento da norma. Nosotros creamos un programa O que non arde, bueno, nos prestou a imaxe a Oliver Lasse, que además estes días está bastante bastante boa, sí. Sabedes que o director da película O que arde, bueno, pues nosotros creamos un programa O que non arde, un pouco para, bueno, pues para aglutinar toda esa idea que teníamos, ¿no? Pues levar a cabo este tipo de actuacións para que, bueno, efectivamente pues se pudiera conseguir minimizar os efectos dos incendios, ¿no? Este programa pues nace este ano, 2020. É un programa bueno, pues humilde en cantidad económica bueno, porque este ano xa é moi extraordinario en moitas cousas, e o creamos con un fondo de 60.000 euros para poder pues colaborar con estes pues concellos, ¿no? Para que os concellos pues puderan bueno, pues levar este tipo de obrigas a bordo. Os digo, é humilde en cantidade, pero moi ambicioso no que a contido se refire, porque, bueno, creamos dous eixos de axuda, e o que pretendemos é que os concellos poidan solicitarnos colaboración para, por un lado, a prevención, a limpeza desas faixas laterais nas vías municipais, e por outro lado, mantener. Pues, para os concellos, un punto moi complicado non é obrigarle a un veciño ou unha veciña a cortar pues, unha superficie X de árbores sin dar ningún tipo de alternativa. Bueno, entendíamos que existen alternativas ao eucalipto, ao piñeiro, estas especies que están prohibidas nesas faixas de protección, bueno, son evidentes, ¿no? Porque son especies pirófitas que, bueno, que poden ser peligrosas nas condicións climatolóxicas determinadas, pero pues os propietarios evidentemente teñen que ter alguna alternativa. Entón creamos ese segundo eixo de axuda para poder ceder pues plántulas de especies que pudieran ter, pues por un lado, algún tipo bueno, no sé, de orientación productiva, ¿no? Poden ser frutais ou madereiro, e para tamén para que de alguna maneira servira de esa maneira pedagógica, ¿no? Non podo ter isto, pero teño alternativa. Entón, bueno, fixemos que vamos a facer eses dous eixos de axuda. A verdade é que tuvo bastante éxito este o programa titulamos O que non arde. Dos 67 concellos da provincia recibimos 13 solicitudes, Viveiro está entre un deles, e non o único que lle pedíamos aos concellos é que para solicitar, para participar dentro deste programa, pues que nos demostraran que cumprían a normativa, ¿no? De unha maneira, pues, non total, porque é imposible, é que non todos os concellos, nin hai ningún concello que cumpra a normativa hasta o final, porque bueno, imposible, ¿no? Pero que todos os puntos dese artigo 7 que vos digo da lei de prevención estiveran iniciados de alguna maneira. Bueno, Viveiro ten un plan de prevención que é o primer punto, pero nin iso o ten, porque non o ten aprobado definitivamente. Non, unha aprobación provisional. Exacto, bueno. Bueno, solicitou, pues se supoño que se delegará porque non cumpre. A idea, bueno, é iso. Perdón, vale, que estás falando un poquinho. Ay, sí, perdón, é que tendo para bueno, o que vos comentaba, como plan, nace este ano, a idea nosa é que desde a área de medio rural poidamos ampliar o programa, ¿no? Este primeiro ano nace enfocado cara aos concellos, bueno, unha cuestión, xa vos digo, de marco económico, ¿no? Porque hai unha limitación aí de cantidades, pero que queremos para o ano que ven poder orientalo cara a montes veciñais, sobre todo, e cara a asociacións. Entendemos que teñen un papel importante na hora tamén de facer pedagogía, ¿no? Sobre a xestión do monte e sobre a racionalidade que ten que ter, e o queremos ampliar cara aí, ¿no? As comunidades de montes con plans de xestión que fagan ou que leven a cabo pues, ese tipo de actuacións que poidan corregir certas inercias, ¿no? Do pasado, tanto prevención de incendios e asociacións incluso. Bueno, coñecemos algún caso de alguna asociación de veciños que, pues, cansada de esperar polo concello de turno para que protexera o propio núcleo, pues, bueno, se sentaron a través da asociación de veciños e tomaron a decisión de elaborar pues, o seu propio plan de xestión
para llevar a cabo ese tipo de actuacións. E, bueno, un pouco iso, ¿no? Tamén, o que nos gusta moito falar do programa, porque de alguma maneira temos feedback, ¿no? Pues nos van contando, nos van dando bueno, pues, aportacións que nosotros tamén podemos incorporar como idea, que este programa pues, se desenvolva a lo largo de toda a legislatura, pues, ir enriqueciéndose de todo que nos puedan aportar bueno, pues, por ahora cuando vamos explicando. Si tienes alguna duda o algo que comentar, pues otro número lo agradecería porque todo sería suma. Y bueno, yo explicaros eso, el turno de organizaciones no me atrevo a decir mucho más porque no es mi ámbito de trabajo. No, es fuera de lo que se puede interpretar toda la documentación, pues un poco más podemos afrontar porque para eso teníamos a Eloy que... Hola. Hola. Podéis entrar, por supuesto. Mira, como se comportan incorporadas, así xa iniciáramos un pouco. Nada, comentaros que a persoa, o bombeiro forestal que iba a vir en Eloy Cabanas, que xusto, bueno, tuvo un accidente cando viña e non vamos a poder contar con a súa intervención. Pero bueno, como pretendemos ir a todas as parroquias e probablemente pois, en Vendres iremos repetindo, avisaremos vos e así tamén podedes, bueno, escoitar e tamén, bueno, vos podedes intervir con todos os que máis sabedes. Vale, gracias. Nada. Pois nada, o único que contamos é iso, que de momento o documento está nunha aprobación provisional, podemos consultar os planos, agora, as parcelas que aparecen aquí. Se vos interesa ver algún parroquia en particular, ahora abrimos, bueno, juntamos por ali algunhas mesas e tal. É un momento de que a veciñanza o coñeza, precisamente para eso, porque se vai abrir un período de delegación, se hai que ver que este todo correcto. Nada, se queredes abrimos o... Bueno, Mónica acaba de comentar que na Deputación puxeron en marcha un plan que se titula O que non arde, para axudar precisamente aos concellos pois, a manter e a impulsar este tipo de actuacións, porque claro, ten unha competencia da Xunta de Galicia, se supón, ¿no? O tema de manter as franxas para algo ten unha lei que leva pois, desde 2007 funcionando e que casi non fixo nada nin aportou recursos para que se puxera en marcha e para que se cumplira. Entonces, bueno, pois pues eso, que non sei que estaba, non sei onde iba a chegar eu con esta parcela. Non, o do que non arde. Entonces nada, que dende a Deputación o que se fixo foi pois, abrir unha liña de axudas precisamente aos concellos para que puderan poñer en marcha este plan. Entonces hai unha liña que é para reforestar nas franxas laterais, ou máis ou menos. Sí, para utilizar especies que están autorizadas neses espazos nos que non podemos ter ni un galito, ni piñeiro, as plantas. E outra parte, pois, axudar económicamente os concellos para que faigan esas tarefas de desbroce das franxas laterais, porque efectivamente hai concellos pois, que non teñen un orzamento moi potente ou como o noso, que ten unha débeda importante e que ao final pois, non ten moito fondo para poñer en marcha unha cousa, non? Fora da intencionalidade, a veces tamén falta pois, o recurso económico e de personal tamén, porque o tractor que estaba arreglado, non sei se sigue ali. A ver, debo arreglar, por... Sí, bueno, o a desbrozadora do concello levaba moito tempo para arreglarse ali no taller e ali está. Claro. Bueno, entonces, esa máquina que teñen para limpiar as coletas, esa a mí parece fantástica. Claro. Parece fantástica. Eu penso que o primeiro hai que limpar os montes. Ahora as persoas son moi maiores ou desapareceron, entón os montes debían de estar limpios. E pasar a cuota en función aos metros cuadrados que tuvera a propiedade de cada persona, pero para pagar os sueldos das persoas que traballan neso, máis a máquina o desgaste. É dicir, non unha cifra que a xente se asuste e se retraiga. Como unha prórroga, un ayuntamiento e os dueños dos montes para que estean limpios. Porque esas máquinas sí que son moi eficaces. Claro. Eu xa vai a cá, para limpar en campo de verde, sí, claro, maravilla. Sí. É rápido, é que eso non leva nada de tempo. Entonces, a ver, por exemplo, eu teño un monte de 12 ferrados, teño un tamarinero. Sí, no, 12 ferrados. Entonces, claro, a mí se mo limpio, que me cobran unha cantidad proporcionado, que non me arruine, pois, perfecto. Claro. Con respecto a iso, o convenio que se haga, o que pasa que hai que ver se iso se pode poñer en marcha, pero
ben recollido, claro. O Concello, o Concello sina un convenio con esta empresa que se haga, que é unha empresa que se dedica a fazer este tipo de labor. E nese texto recóllese que o Concello pode tramitar para os veciños axudas para eses desbroces a un prezo de 350 euros hectárea. Non é de enfadar. Eu penso que claro, non é que pasa de cobrar tanto, que non é necesario. Claro. É unha hectárea, é. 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 Non é unha hectárea. Cada parada de gente que prego. Para un hectárea, pero es razonable, ¿no? Mira, en el final, ¿verdad? Se puede costar. Pensé en un hectárea menos, disculpa. Aquí no se entra una máquina en un monte, por ejemplo, por aquí, o que soy bravo, o por estas zonas, sí. Una máquina no va a acabar de meterse ahí. Claro. Eso tiene que ser manual. Entonces, manual, una máquina podría llegar a los precios. Bueno, pues nada. Claro, pero normalmente es viable. Suele tener una persona sí, sufre, pero sí, de rozar. Claro, en una hora, en un monte de estas. Pues o convenio no es un detalle, si es que se necesita como más. Claro, no, pero no especifica hasta el año. En todo caso, yo entendí que las partes estas, que eso va a ser, digamos que a repercusión económica va a llevar a un precio. Que ao particular non te toca nada de eso, que é tu teu monte, tienes cortes de tua faixa e mantén ele. A cuestión é, se tú eres propietario dun monte, con unha dúas especies que non están permitidas, e entras dentro da franxa de 50 metros, xa dentro do 2007, ti por lei, eso tiñero que cortar, eso non pode estar aí. Aí onde entra é, que o Concello de oficio que debería ser que dixese e avisase e notificase a ese propietario este non pode estar nestas condicións, non se está facendo por parte de ningún Concello a non ser Ribadeo, que son os que o que o fixo, non? Efectivamente. Pero ese custe, o custe desa tala, ou desa... Ou eu vivo nunha casa e teño a unha finca que está botada a monte. Pois eso, eso tamén é un traballo de desbroce que hai que entra dentro da franxa de 50 metros e que o propietario desa finca ten que manter. Entón, o que dicía Mónica, porque unha cousa é as fincas que son particulares e outra cousa son as fincas que ten, que son de titularidade municipal. As vías de titularidade municipal e os montes, si os hai. Entón, que son menos, montes viven e non sei se ten a ver. Aquí hai comunicado, eh? Aquí o xente viene un bonito de comunicación da xente. De que? De cortar un pouco. Sí, sí, sí. Algo vacíxese. Sí, claro. Pero eso hai que denunciar o vecino, cousa que a la gente gusta. Pero realmente, o pouco... Non, iso me xo lógico, non? Pero hai... O pouco has tenido comunicado, non? Se non tens que saber nada, tampouco. Non, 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 é un coste electoral, máis que económico. Claro, eso va, por suposto, eso vai dificultar. Non é tan sencillo. O que se fai, primeiro, se fai un plan de prevención que o estudio, digamos, dos propietarios das fincas que incumplen, porque as franxas, esas de 50 metros, se traza, esa liña de 50 metros, pero se traza co fin de identificar quen está dentro desas fincas, quen son os propietarios desas fincas. O traballo en campo, que ir ali a mirar, esta finca cumpre a norma, está dentro do espazo, cumpre, sí, no, tal. Iso é o que se traslada, esa obriga é a que se traslada ao Concello. O Concello ten que encargarse de que se cumpra a lei. Claro, as comunicacións que fixo caso do Concello de Viveiro, que sepa, que sepamos nós, porque solicitaron axuda, se fixeron un total de 70 e algo comunicacións. Eu entendo que son como resposta, claro, é procedimento administrativo. Iso non é xestionar nin prever os incendios forestais. Iso é procedimento administrativo. Hai unha denuncia dun particular e a administración que se dirixe a esa denuncia ten que contestar. Procedimento administrativo. Iso non é prevención. Non é. A prevención de incendios, bueno, como todo, ¿no? Pero leva a carga, a vontade de querer utilizar o que che marca a norma para conseguir ese obxecto, ¿no? Si un concello quere, se toma en serio que os incendios poden ser un problema, o que tene que utilizar todas as ferramentas que ten para conseguir ese obxecto. No caso de Ribadeo,
se fixo ese estudo de fincas e de titulares que estaban dentro de esas faixas de protección, se fixo logo estudio de campo para saber cales deles incumprían e cales non, e os que incumprían foron notificados. Es decir, o Concello colleu esa listaxe de propietarios con toda a complexidade que ten iso, porque a propiedade en Galicia pois é como é, non? Herdeiros, pues, desconhecidos, xente en Suramérica e sí. Bueno, tal, ao final que te leva a publicar en Vox moitas veces ou en boletins oficiais porque algunha vez é complicado, non? Identificar esa titularidade. Pero bueno, todo ese trámite. Entón, Ribadeo se fixo, bueno, comento Ribadeo porque é un pouco o pioneiro, non? No tema de prevención na provincia. Logo de identificar, se fixeron esas comunicacións. Nesa primeira tanda, houve unha parte de propietarios que de forma voluntaria pues, con esa comunicación decidiron atender o que se lle reclamaba, que era pues, limpar, facer a limpeza, no, en algún caso solo era limpar, no outro caso pues, era cortar, ¿no? Pues, había unha especie de esas das prohibidas. Entón, bueno, pues, esa parte está resolta. Pero despois queda a parte máis complexa administrativamente e burocráticamente, que é o que non quere cortar, que facemos con él? Pues claro, tú non podes obligalo ou amenazalo para que corte, para que cumpra a norma. Entón, esa é a parte máis tediosa que ten a administración. E no caso de Ribadeo, se optou por a execución subsidiaria. A execución subsidiaria, de feito, é o que di a Lei de Prevención de Incendios, que é o que teñen que facer os concellos tamén, no caso de que voluntariamente os propietarios non accedan a cumprir a norma, o que hai que facer é obligalos administrativamente. A execución subsidiaria é un procedimento administrativo moi complexo, moi difícil de poñer en marcha porque hai pues, tempos para alegacións, bueno, xa vos digo, en Ribadeo estamos ahora mesmo as primeiras execucións subsidiarias e se comezou a traballar fai 3 años. Então, bueno, é algo moi complexo. Pues, o Ribadeo está empezando, bueno, pues, ten que facer todo este recorrido. A execución subsidiaria, basicamente, obligar ao propietario a cortar. Se non quere cortar, o que fai é cortar por a administración e traslada os custes. É o que se fai, moitas veces... O que se obligou é que en execución subsidiaria a cortar, claro, son faixas de 50 metros, e porque normalmente son árboles pues, eso, que están... que non interesa, porque se interesara cortar, xa o propio titular pues, xa cortaba, non? E, bueno, tens que sacar a licitación a corta, tens pues, que vir a empresa que hecho o corte, normalmente os custes van moi e tal, e tens que poñer dinheiro para que xa corte. Nosotros temos 3 parroquias iniciadas en execución subsidiaria, e é negativo, o balance negativo. O que nos dá a madeira que cortamos non dá para pagar a empresa que ten que facer eses traballos. Entón, claro, por iso digo que tamén os recursos dos concellos non sempre dan para chegar aí, porque, claro, as prioridades son as que son, e cada concello pois, ten unha casuística moi diferente, e, bueno, e os recursos tampouco pois, non sobra, non, nos concellos. E, entón, claro, isto tamén axuda que non se percibe nesta zona, pero non se percibe o incendio como algo moi importante nese sentido, non? Non estamos pues, no centro de Ourense, que bueno, pode haber casos, non sei que vai ver temos, o outro día tuvemos un conato ali en hora, e hai casos nos que sí que poden chegar a ser peligrosos. Entón, claro, o procedimento é ese, non? A administración non vai a meterse na xestión do monte privado, non? Pois pues é iso, se fai primeiro, se pide voluntariamente, se se quere cortar voluntariamente, senón, pois pues, se entra en períodos en procesos de execución subsidiaria. Isto que é tan innovador no rural, se fai na zona urbana, se leva facendo moito tempo, pues, o típico, que hai un solar que está subsidio, sí. Bueno, pues, o concello pues, comunica ao propietario, se o propietario non corta, se va ao concello, ou goza ao concello, e traslada lle os custos. Como son custos moi niños, pois pues, normalmente, pois, bueno, pois os procesos se simplifican, non? Pero, bueno, é algo, é como todo, non? É un pouco, xa vos digo, o noso programa tamén ten esa vertente pedagóxica, non? De alguna maneira tamén trasladarnos a todos, non? Que, bueno, o rural tamén hai que ordenarlo e tamén ten que estar, pois, de alguna maneira, pois, planificado, non? Pois, como mesmo que non podes construir unha vivenda onde ti queres, tampouco podes plantar eucaliptos onde ti queres. E iso, pues, ese equilibrio ainda non se dá, non? Pero, está ben que os primores non veñen para o monte, e parece moi bien.
Pero yo no tengo una casa y tengo ahí arriba en la puerta del mercado, va a dar ratoncillo. Él no llega ni bomberos, ni ambulancia, llevamos 15 años para tener 5 metros de muro. 5 metros de muro. Que no entra en la carretera. ¿Dónde? ¿En Campo de Verdes? Sí. Ha venido al final, que se ha visto. Sí, sí. Ha venido un pasar por la tierra, pasó los bomberos, se hubo incendios. ¿Qué hice a San Roque, Raúl? Claro, ya sé. Y eso pasa también en Xunqueira. Hay unas casas que tampoco tenían acceso en caso de que hubiese algo. No cabe un camión de emergencias o bomberos o lo que sea. Sí, claro. Pues son las incongruencias que. Eu, son de Ponte Nova. Y cerca de Ponte Nova, galegos. Pues para unos años se gastaron pues, como 5 millones de euros en una concentración papelaria. Y a día de hoy se está toda plantada, pero toda, de cuando vas hacia algún pueblo, está todo cerrado, de eucalipto. Pues, claro, en concreto, gastas dinero para hacer una reparcelación y al final ni respetas la prevención de incendios, o que estás expulsando de esa gente, de esa, ¿no? Porque eucalipto sí, tengo su espacio, pero que no te permite vivir en ese sitio, porque te expulsas. Non é complementario con outras actividades no espazo que ocupa. Entón, bueno, eu creo que a esencia é pues, unha cuestión de ordenación, de saber pues, que todo ten o seu espazo, pero ten que estar ordenado. E, bueno, nosotros, xa vos digo, desde o programa que non ardo, que queremos tamén un pouco animar, ¿no?, os concellos a tomarse en serio isto. ¿No? Claro. Non te fa un plan de prevención porque é un requisito administrativo, requisito burocrático. No, se tome en serio porque, pues iso, pues no caso de, pues de zonas, ¿no?, nos que hai tanta presión do tema forestal, pues que pode causar desgracias persoais en calquer momento. Bueno, e con Claus vimos, ¿no? Cando foi o temporal de Claus, cantos que eucaliptos non caeron dentro das casas e nas estradas. No sé si el problema fue el abandono de las personas, casas de tres ventanas, todas de pedra que trabajan, que se costaba. Entonces, claro, al no haber animales que somos que limpiar. Mira, nosotros estamos quitando eucaliptos de montes, y los castaños ya salen solos. Estaban ahí, pero no tenían luz. No. Tenía una fraga de 12 ferrados, que era todo castaños. E claro, te montes por arriba, que a semilla foi, e comeronas. Eses eucaliptos cortanse e salen os castaños. Non se trata de demonizar o eucalipto. Digo que todos temos o espano, pero o eucalipto pode ter... Claro, que sí, pero non es alto. Non, digo, porque non é que nos acusan de... Non es alto. Non é iso. Simplemente que cada cosa ten que estar no seu espano e o que ten que primar é a seguridade das persoas. Eso é básico. Seguridade e despois, pois, o que queiramos tamén de alguma maneira favorecer. Se o que queremos é que o rural se xa vivo, que no rural é xa xente vivindo, tamén temos que crear as pois, esas circunstancias para que poidan vivir, non? De alguma maneira, pois, buscar un equilibrio. Pois, non podemos ser, bueno, pois, deixar a libre albedrío para que nos ocupe todo o tema. Sí. Mira, depois este documento, tendo en conta que é un documento moi importante, moi trascendente, debe de estar visible, canto menos, na página web do Concello, que se pudera ver, consultar e demais. Eu vou dizer, non sei onde está na página web. Eu, antes había un enlace e agora xa non funciona, pero os arquivos non están. Nos puxámoslo na página web do BNG de Guimeiro, tedelo a disposición, e está este documento que en realidade, nada, ten unhas 20-30 páginas de texto que fai un pouco historia dos incendios que leva habido no Concello, que son 14 desde 2008 a 2017, incluso os, bueno, hai unha gráfica que se sitúa por parroquia onde foron e todo eso. E ademais son os planos e todo o demais, son 400 e pico páxinas de referencias catastrais. Vale, veñen por plan e despois veñen as referencias catastrais, por si queredes consultar. E nada, si queredes, vemos algún plano de... Porque, bueno, non sei exactamente, non coñezo todo o mundo que hai aquí. Non sei se tedes algún interés en ver os planos, se queres facer unha pregunta, o que xa antes estamos a vosa disposición hasta onde saibamos. Bueno, yo sí que vou comentar de la asociación de Monte Restaurante. De Cobos. E aquí, pero son vecinos de aquí e de Xerín. Correcto. Claro, é que vos avisades a
estas, pues mira, eso sea a de San Roque y no damos a ninguén. Bueno, avisamos a todas as comunidades. Que a verdad Viveiro pues bueno, pues ten esa particularidade que hai moitas, que hai, pero bueno. Nada, nas seguintes que pagamos e cando veñelo pues faremos na máis profesional. Non sei se queredes comentar algo vos, como bombeiros. Nos, eu trasladar a preocupación que de algún modo nos tamén vivimos, porque, a ver, aquí, a trayectoria que llevamos en años forestales, pues, por suerte, é bastante positiva. Pero eso non quita de que haxa, hai que votar máis, que arreglar o solo que hai. Sí. E a nos preocupa. Nos preocupa porque é un tema complicado. E, bueno, aí están as pruebas, temos. Eu vou dejar a Ourense, me remito, e non hai que ir moi longe, tampouco. Eu tampouco non hai que ir a Ourense. No, no. E o ano pasado foi brutal, en incendios. Sí, superou e xe. E fai dous foi cando coincidira todo o norte de Portugal e a Baixo, non? Tamén. A ver, incendios hai, nos insisten. Causados ou non, pero claro, e tal e como temos o monte, é certo que non favorece para nada. Eso só fai parte que viña un día con aquelo tanto de la Cruz de Vigo e todo eso. Claro, ese día xe planta dun aquí, pois era un día de xe. Moito aire, moito calor. As imaxes que saíron nos incendios de Portugal, eu era como ponerse naquele espacio e atravesar a Avenida Grecia que entraba en Viveiro e era a mesma situación. Ah, non, non. Totalmente. E iso, pois, é unha realidad. É unha realidad, está claro. Sempre. Pois, totalmente, é unha situación moi preocupante e, como decía Mónica, pois, aprobar este tipo, ou seja, elaborar e intentar aprobar este tipo de documentos está moi ben. Pero este documento pode quedar ali, así? Si non se lle dá a trascendencia e se ponen as medidas por parte do Concello, se lle dá para empezar a difusión, que a xente saiba que existe isto e que hai que empezar a aplicar estas normas que son para cumprir. Si non, falta ser esa parte de pedagogía e todo vai a quedar no papel e non vexo que nunca se poñera en marcha. Entón, pues, así está. A ver, queres ver as parcelas, Pacón? Miramos aquí, acabo de ver. É que todo empeza porque a muller se cae embarazada porque se lle culpa e botase fora do traballo. Todo empeza por aí. Bueno, son expresión moi amplia. Tengo un fillo un bien común. Desde o momento que non se fomenta a ver xente nova e vai renovando, isto cae, é así. Pero, eso... Eso problema moitos aspectos, para que xente nova se quede, hai que dignificar outra vez o agrario, e o agrario ten que ter axudas, e ten que ter donde traballar, porque se temos o palito e non hai pradeiras, como van traballar? E se che pagan o leite a unha porquería, además do que che cuente, pois tampouco te inventas que se ven mal. Tanto que, que tamén está demonizando moitísimo logo con toda a situación de aquí e tal. Pero claro, e a xente non ten axudas tampouco, e como posto que se quede aquí? Claro. Hay que ver, tipo de política. Hay una solución muy fácil, ¿no? A ver, bueno, es como ahora son dos, la rama agraria. Siempre digo, tú garantizas a un producto con un precio justo. Claro, no hay problema. Ya verás cómo vuelve a currar. Está claro, sí. Porque no puedes pagar de electrónica 30 céntimos, evidentemente. Pero págale 45. Pues está. Garante, no, no vale. Garante y un precio justo. No es una ayuda para. No, garante un precio justo. Eso te digo, no tengo nada que ver con esto, pero mi nai ten tuvo vacas de carne y están, pues ahora mismo están pagando un kilo de... Bueno, no tengo nada que ver, más o menos. Están pagando a carne en el año 2020, pues como que hay 25 años. Sí, eso no puede ser. Y os costó. Entonces, bueno, de todo como ¿no? una cadena. Grandes las circunstancias para que los precios sean justos, pues, todo funciona, no está máis creo. Pero esta producción non está ben vista, só a administración. Bueno, depende, eu se pudiera ser bandeira sería bandeira. Eu se pudiera ser bandeira sería bandeira. Mira, meu pai era sastre, ganaba menos que a miña mãe era produtora. Estaba mellor visto meu pai que a miña mãe. No comedor, onde eu iba a escola, eu tiña moita gana de ir ao comedor, que a señora Elisa, a madre falín, que tiña moi nada. Eu lia aquelas clases de medo, eu queria. E miña apartado, non, que tú non necesitas por meu pai, non por miña mãe. Entón, mentes non cambiamos de maneira de pensar. Pero eso se está cambiando,
Ahí, sí que es verdad que, bueno, no son tan mayores, pero cuando eran pequeñas siempre es complicado decir, no, no, tú tienes que estudiar, no te vas a quedar aquí a matar. Pero eso sí que se está cada vez más profesional también, o mundo agrario, afortunadamente. Y ese empoderamiento y o de ver con más positividad, ¿no? Ser un poco más franceses en ese sentido y darle a posición que tengo o productor, eso se está volcando poco a poco, pero se está volcando. Pero evidentemente o que hay que también socialmente nosotros tenemos que valorarlo, de feito ahora no confinamento, ¿no? Vimos que era realmente os importantes cando se confinó todo o estado, que pues efectivamente éramos que nos levábamos alimentos aos supermercados, además os sanitarios e demais. Pues bueno, eso tamén é unha causa colectiva, todos temos que poñer o noso granito. Claro, falabas de que está orientado con os 22 anos cara a comunidades de voz. Sí, no, a nosa área o que queremos é abrirlo, ¿no? Cara a outros beneficiarios. O primer ano o fixemos así como un proxecto piloto, ¿no? Aos concellos, porque tamén este ano foi tan especial, sí. Que tuvemos que sacar no mes de agosto e demais, pero a idea é un pouco enfocado, nosotros o que queremos é que a prevención de incendios sexa unha realidade. Entón, tamén queremos canalizalo para onde podamos facer maior traballo. Sí, claro. E claro, as comunidades de montes, pues, bueno, efectivamente son moi importantes no terreno, ¿no? E entón, tamén vamos a ir a primar e valorar o traballo que podan facer en prevención de incendios, pues, nosotros nos gustaría llevarlo a este programa, no solo los concellos se tienen a abrir, sino pues ampliarlo para comunidades de montes, para asociaciones, sí, ampliar ese o abanico de beneficiado. Porque la mayor parte de esas parcelas, de donde se planta hasta mismo a cuneta, no es que se plante, muchas veces nacen, y de ahí unos años, cuando te das cuenta, pasas por ahí y ves unos objetos inmensos, ¿no? Y otros plantan, sí, plantan, porque ves los terrenos que están más bien cortados y que van, plantan, van a furar y plantan hasta el mismo año. Sí, pero son todos a 99%, hay muchas, sí, hay comunidades de montes, porque son los Andes, no son una comunidad de montes, es una superficie importante, ¿no? Pero bueno, está toda, digamos, que unha superficie toda unida e sí, ten parcelas, como falaba agora con compañera, que pode algún lugar dos nos que vivimos, pues pode chegar ese monte, ¿no? Dentro desa franxa estaría, ¿no? Quería ese de 50 metros, ou non, porque moitos estaban en piñeiros, sí, pero tamén en carvalhos e outro tipo de frondosas, ¿no? Pero en esa maioría que están echando as pistas, pistas que son municipais e non son atendidas, son de propietarios, o sea, de fincas de particular, digamos. Son todas, durante a nova porción, son particulares, total. Quero dicir que a incidencia das comunidades montes é importante implicarlos, ¿no? Porque poden ser unha referencia. A ver, sí, o que pasa é que as comunidades de montes están formadas por comuneiros que son os propios particulares que logo tanto. Tamén un pouco, como que vos decía antes, facer esa labor pedagóxica, ¿no? É un traballo de tempo, non é a curto prazo. Sí, sí, pero é que todo, non construir as cousas en negativo, sino, bueno, pues mira, vamos a premiar a comunidade de montes que ten un plan de xestión que fai reservorios de autóctonas que se toman en serio as distancias aos eixos das vías, que deixan que utilizan recursos para limpar eses espazos. E eso, as comunidades de montes non son máis que os veciños dese tal, pouco a pouco. Efectivamente, isto non é facer así a solución dun día para outro, ¿no? Pero bueno, nosotros o que queríamos tamén é pues decir, se pode facer por un lado, porque primero de un fixo, non pasou nada, é dicir, políticamente non tuvo un exemplo, pois pues, o goberno que tomou esa decisión se a gobernar. E, bueno, pues, se un fixo Ribadeo non ten nada especial nin nada diferente a Viveiro, pues, todo o contrario, non? Porque, bueno, pues, probablemente non ten máis recursos Viveiro, porque é un concello máis grande. Entón, bueno, se pode facer, está ahí, un exemplo. E despois é iso, ¿no? O que nosotros queremos é eso, animar e dar ese recurso, pero, claro, nos teñen que decir, pues sí, estamos
traballando en cumprir a norma e queremos facer isto. Por iso tamén, de alguma maneira, tamén metemos o tema de mantemento das vías municipales, porque bueno, é algo que para os concellos lleva directamente, ¿no? Non é a execución subsidiaria que é recurso humano, ¿no? Decir, un técnico que está tamén. O outro é pues, o gasto corrente. ¿No? Si queredes optar por esa línea, nosotros non temos ningún inconveniente de colaborar nesa línea. Nosotros o que queremos é que se tome isto en serio, ¿no? Que se deixa que ten que ser unha prioridade, porque niso pues, tamén leva ou conleva o que falábamos, ¿no? Do resto. Pues, unha medida máis ou menos, pero que tamén a ordenación do forestal afecta o mundo do agrobandeiro. Claro. E un pouco tamén a prioridade. Ao final, os cambios se dan porque se abren os debates e, bueno, hai pues, diferentes opinións. Estaba acordando unha anécdota respecto do que supuxo poñer en marcha o privadeo isto, e é que moita xente descubreu que tiña fincas que non sabían que foi que eran herdanzas e que eran de outro estado, claro. E ao final resulta que, claro, hasta lles apareceu sí, propiedade, claro. Bueno, pues nada, disculpar de novo pues, que non piden asistir e logo, e organizaremos outra a nivel máis profesional, e se non tedes ninguna dúbida ni nada, levantámonos sesión, e se non, pois, pues, unha persona aquí para consultar e que o que necesitéis. Pero bueno, pero no han hecho la ley.